sector que xa ten unhas condicións das máis precarias, que é un exemplo de precariedade, pois a patronal nos ven con propostas para perder os pouquiños dereitos que nos temos, como é os horarios máis ou menos organizados, ou as quendas de traballo ou as horas e, por suposto, o salario. Nos nesta situación vimos que sin unha movilización que paralizase as empresas iba a ser imposible avanzar nese convenio. Convidamos a outras forzas sindicais a unirse a esta movilización. Tivemos resposta de alguna forza sindical que apoiaban, pero que non adherían, digamos, esta convocatoria, e de outras non tivemos respostas. Bueno, pois a CIGA vai a continuar na mesa de negociación, pero vai a continuar tamén na rúa, reivindicando o que queixos, unhas melloras de condicións para este.